Miña nai. Hoxe viñemos ata o estudio multimedia da Radio Galega para vivir o partidazo entre o Club Deportivo Castellón e o Real Club Deportivo da Coruña cos compañeiros do Galicia en Goles. Como se vive un partido aquí na Radio Galega? Cun pouco de delay porque vai Javi Torres antes, entón anticípanos algo. Cando un partido así tan clave, vives un xeito máis nervioso que outros partidos polo que está en xogo, máis que nada. Temos o pito da sorte, temos o sombreiro de facer maxia e queremos facer hoxe maxia co Deportivo. Hai un presentador que é o que vai conducindo o programa dun lado cara a outro, hai un central de datos. Eu son o que interrumpe os partidos dos equipos galegos para contarlle a nosa audiencia o que pasa no fútbol nacional de primeira, segunda división e tamén no resto do polideportivo. Eu estou encargado, por exemplo, dos anuncios, e despois está Javi Torres, neste caso en Castalia, con un comentarista tamén narrando o partido do Depor. É un ambiente pois moi distendido e realmente se pasa moi guai aquí. Bromas aparte, o partidazo da xornada na Liga Hypermotion arrancaba coa mirada atenta de todo o estudio e cun gol no minuto 9 pro Castellón. Primeiro mazazo para o Depor. E ao pouco de comezar a segunda metade no minuto 62, Calatrava facía o segundo pro Castellón. Mal partido do Depor que perdeu 2-0 ante o Castellón no Estadio Municipal de Castalia e perde deste xeito unha boa oportunidade ante un rival directo de asaltar esa segunda praza da Liga Hypermotion. O Depor volve a errar diante dos rivais directos, diante dos de ascenso directo, leva 0 de 12 puntos contra Castellón e Racing e ademais as sensacións de que é inferior a ambos en moitas facetas do xogo.